todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Centolas e do Lacón con Grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este que non quere ser galego. E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Hoxe en Collidos nas Patacas pasarémonos por distintas tabernas, descubriremos a súa historia e que é o que facemos os galegos nelas. E subide o volume para a segunda lección que imos poñer algo de música. Aprenderemos as bases da música tradicional galega da man dun grupo moi especial. Atentos todos, que son dous temas básicos para ser galegos sen esforzo. Comeza Collidos nas Patacas. Hola, María. Hola, Paco. Chegounos unha carta perfecta para ti. Ui, medo me dá. Pois mira, mándanolo a Ian O'Connor, dende Irlanda, que di que os mellores pubs do mundo están na Illa Escarlata. Este non coñece as nosas tabernas, eh? É que por aí vai o conto, Paquiño. Ian quere saber dun sitio tradicional onde comer, beber, xogar a partida aquí en Galicia. Pois claramente temos que levalo a unha taberna. Tiñas razón, María, é o tema perfecto para min. Atentos aspirantes que imos descubrilo todo sobre as tabernas galegas En Collidos nas Patacas. Lección primeira. Imos de tabernas. Sei que os galegos somos xente alegre e bulideira que nos gusta botar unha man ao veciño e que calquera excusa boa para reunirnos en familia ou cos amigos. E claro, cando estamos todos xuntos, gustanos botar uns contos e xogar a partida. Se pode ser cun bo petisco diante e algo de viño do país, mellor que mellor. Por iso somos un país de bares. Hainos de todos os tipos, que se cafeterías, restaurantes, parrilladas, mesóns. Agora están de moda as teterías, pero das que máis nos gustan os galegos son as tabernas. Hai unha en cada aldea e logo non, son o centro social galego por excelencia. En Galicia, a taberna é moito máis que o lugar onde ir tomar o viño. É un punto de encontro, un centro social e, en moitos casos tamén, o lugar onde ir facer a compra. As tabernas con tendas seguen funcionando en moitos lugares de Galicia. E esta, en Vedra, é un bo exemplo. Suso! Hombre, ¿Cómo estamos? ¿Qué tal, hombre? Suso Albela, taberneiro collido nas patacas. Como a quen di, naceu na taberna, coñece a todo o mundo e coñeceo todo o mundo. Os clientes van polo viño da casa e pola boa conversa que ofrece o xefe. A lección doxe no noso curso vai sobre as tabernas. E eu creo que ti és un bo profesor nesta materia. Bueno, a ver, intentaremos, mozo, eu. A primeira dúbida é cal é a diferencia entre unha taberna e un bar? A ver, un bar normalmente poñen de beber. Uns bocadillos, unhas tapiñas, uns pinchos, e xa casi queda aí. Nunha taberna temos todo eso, aparte deso temos un estanco onde se sirve tabaco, unha tienda, onde se hai un montón de produtos, e pois temos un reparto diario, e pois temos un montón de cousas de complementos, como asar polos, cargar móviles, merendas, cenas, cocidos... Xa vexo que unha taberna é un negocio moi completo. Bueno, é dos antigos, das tabernas de antes. As tabernas de antes eran así. E tanto, se o imprescindible era a bebida e algo de comer, nunha atópase de todo. E de rapaz andabas por aquí detrás da barra correndo? Home, que remedio. E antes de ser rapaz, de neno, aí nunha cestiña de bimbios detrás do mestrador e nunha estantería, porque meu pai traballaba na fábrica, miña nai estaba na taberna, atendendo a taberna, atendían os hornenos, me facía a comida, facía a limpieza, facía todo o que tiña que facer. Estaba ela sola aquí e tiña que
Aquí estás poñendo viños, porque estou vendo que aquí o que toma a xente debe ser viño sobre todo. Viño. Viño ao pormenor, caseiro e de todo tipo. A ver, Suso, contanos. Pois mira, isto, por exemplo, é albariño vello, blanco novo, tinto novo. Este é viño novo. Viños novos, xa da hora da cosecha deste ano. Ah, deste ano, quería dicir que isto... É reciente destes días, xa estamos elaborando, vendimiando e vendendo xa o viño ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo, cantos días pode levar feito este viño, entón? 15 días, por aí. 15 días? 15. Isto está rico. Bo rico. Hombre, habrá que tomar unha taciña. Home, si mapós, home, teño por ganas Dios. de ver como sabe. E se o podemos acompañar de algo salgado, que distís, Suso? E ten de Salurdes que está preparando unhas tapiñas aí para os clientes. Preparando unhas tapiñas, Unhas tapiñas aí para pinchar algo, claro. O viño normalmente ponse así cun pouco logo, non, Lourdes? Porque baixe un pouco mellor. Claro. Para vender vinitos hai que poñer pinchitos. E o típico pincho que é embutido... O que surge, a veces é un botido, cando hai tempo facer algo de pota, faz algo de pota. De pota... E un botido está sempre moito amado, máis. Sí, pero bueno, despois habitualmente temos o que está de época. A ver, o domingo de Pascua para rosca para todos, o domingo de Entroido filloas para todos, o sea, isto depende da época que sea. É o típico de O taberna. típico de taberna. Este peixe que metes aquí... Isto é moi típico das tabernas tamén, porque é algo que houve toda a vida nas tabernas vellas, as sardiñas saladas, que chaman, os arenques, que é algo que é habitual, que a xente que lle gusta, que se encontra nas tabernas vellas, claro. E aquí o negocio principal que é a taberna, os viños ou é a tenda? Va, un pouco todo. Un pouquinho de todo. A taberna é así. É que a taberna é un pouquinho de todo. O estanco, a tienda e o bar, é todo mesturado. Tenda tedes o que vexo aquí ou hai máis tenda para ir para atrás? Hai un pouquinho Hai máis un pouquinho de atrás. tienda atrás. Bueno. Atentos, pupilos, imos ver que outros produtos ten Suso. Bueno, procuramos ter os mínimos que hai que ter para cumplir unha Algo tienda. máis cos mínimos, hai aquí podes encontrar prácticamente de todo. Isto nin nun bazar chinés. Podes encontrar moitas cousas. Isto é para servicios mínimos, mozo. A ver, cando hai un imprevisto, vais á taberna. A ver, ti chegaste un familiar ás 11 da noite un domingo e queres poñer de un pincho e non vas buscar ao supermercado que está cerrado. Entonces onde vas? Á taberna. Claro. Queres marchar de viaxe ás 2 da mañá, un sábado ou un viernes, e ocorreuse che que quedaste sin butano, e onde vas buscar o butano? A Á taberna. taberna. Tamén tedes butano. Temos butano, temos comida para cans, temos abonos e piensos, e, bueno, moitas cousas. Baixo no almacén, claro. E semente para grelos. E a semente para grelos. E para facer a compra. E a compra tamén, pois sí, mira, agora mesmo, claro, hai os grandes supermercados e tal que absorberon un pouquiño. Pero, de todas maneiras, nós seguimos vendendo non cantidades grandes, pero a xente aquí ven a comprar cousas que lle fai falta. Isto é ferretería, droguería, ultramarinos. Ultramarinos, un pouco de licores, un pouco de alimentación, un pouquinho de bazar. O mellor os petardolos por aí para os nenos, para meter un pouco de ruido, uns xoguetiños por aí. Para os nenos tamén hai xoguetes. As peonzas antiguas de toda a vida, que isto é moi antigo, mozo, isto... Isto case que só podemos atopar aquí tamén a vender. Sí, hai produtos que son... Sí, sí. O que hai xa o vimos, Suso, pero que ten a taberna para que a xente siga indo? Bueno, a ver, a taberna é como ir a unha feira, ou ir a unha festa, ou ir a unha romería. Na taberna encontras os amigos, botas a partida, contas os teus contos, posta de acordo para ir a pescar, ou a cazar, ou a buscar un traballo, ou ao mellor pois, encontras que necesitas un traballo, encontras aí unha persona que necesita o teu servicio. Cando na casa, ao mellor non encontras nada disso, porque claro, na casa ti estás e ao mellor non hai moito con quen falar. Clarísimo, a taberna típica. Collede papel e lápis, aspirantes, que imos ver como é unha taberna típica por dentro. Son lugares tirando a pequenos, pero acolledores. E como a maioría son establecementos de tradición, pois moitas son de pedra. Adoitan ter dúas estancias ben diferenciadas. Por suposto, está a parte da barra e onde están as mesas e as cadeiras, pero moitas, as que funcionan tamén como tenda, teñen un apartado reservado para vender viño, aceite, embutidos e algunha que outra cousiña máis necesaria para o día a día. E tamén están as partes que non vemos, como a cociña e o almacén ou bodega. E como están decoradas? Pois con moita madeira, mesmo nalgunhas as mesas son pipos. E polas paredes vemos colgadas fotos antigas, ferramentas tradicionais, e tamén podes ir deixando as moedas que non queiras. Aspirantes a galegos diplomados, nas zonas onde se fai viño, as tabernas son toda unha institución. Esta está na comarca da Ulla, pero para que a lección sexa completa teremos que achegarnos tamén ao Ribeiro. Suso, un placer.
amigo. Aprendí un montón contigo. Moitas gracias, hasta cando queiras. A lo Bo viaxe. viño. Venga, chao. Caderno de exercicios. Como son as auténticas tabernas galegas? As auténticas tabernas galegas adoitaban a ser pequeniñas, eran con mostradores de madeira de calquer maneira, como as antiguas barracas, e onde fundamentalmente se consumía viño. A mesa de madeira, o teto de madeira, Un bon pan así redondo da aldea. un buen vino. Viño do país, empanada, tortilla, raxo e con moito ambiente. Non son como eran antes. Tiñan un pouco de comercio, de botellas e viño. Te dan un bon viño, boas tapas, hai bon ambiente. Que máis queres? Pois sí, pupilos, a taberna é un establecemento social. A parte de comer, beber e poder mercar produtos do máis variado, é un dos lugares por excelencia onde se conversa, se discute e se canta sen ter que cambiar de cunca. Atentos que coñecemos ao noso novo experto. Que tal estás, home? Aquí andamos. Santi da Vila, taberneiro collido nas patacas. O neto do Papuxa rexenta un dos establecementos máis antigos de Ribadavia, no corazón do barrio xudeu. O viño da casa é coñecido en toda Galicia. Esta, Santi, é unha taberna de moita tradición, verdade? Sí. Esto cantos anos leva aberto o negocio? Pois que eu recorde toda a vida. Toda a vida? Toda a vida. Pero non tedes unha data de fundación da taberna? Dicen que ten máis de 100 anos a Máis de 100 taberna. anos? Sí. O edificio xa se ve que ten a súa historia, non? Sí, o edificio, según dicen, do 1170, o que é a construción. Porque aquí o que ven a xente a tomar é viño. Viño. Picar un pouquiño para axudar o viño, pero viño. Aquí se ven a beber. Branco, tinto... Branco e tinto. E que é da casa? Comprades yo alguén? Da casa ou sinón de colleiteiros, veciños ou así. Ah, pero sempre daqui, Pero da sempre zona... daqui da zona e de veciños. Da zona do Ribeiro. Sí. E aquí como funciona o sistema? Eu veño aquí a tomar un viño, que fago? Pido, chupame un viño, taberneiro. Deixoche unha taza, digoche onde está o viño, vas ti ca taza, botas o viño se é blanco ou tinto, despois levas a conta e me dices cantas tes. Pagas... Espera, levo eu a conta. Home, claro. E fíeste de min? Bueno, me fío. Entre ti máis eu hai confianza, Hombre, pero aquí... hombre, claro, nada. Ven calquera que non coñeces e tamén. Non hai problema ningún. Pois trae para aquí unha cunca desas que imos tomar un viño. É que aínda que un forasteiro como a min apareza de cando en vez, a taberna é un establecemento de veciños e de coñecidos. Vaya, un lugar de xente de confianza. Entón, Santi, estes son os pipotiños onde tedes o viño para os Sí, clientes. este o blanco e ese o tinto. Aquí non hai botellas. Non hai, bueno, de vez en cuando en verao temos botellas frescas porque o viño blanco baixa mellor fresco, o tinto non do tempo, pero normalmente é daqui dos barriles. Este o blanco, ese o tinto, botaste o viño, giras media volta pa un lado abre e media volta pa atrás pecha, ca parte negra apuntando po barril para que quede A pechado. ver se non se Bueno, valeiro mal medio barril aquí probando. Mal será. A ver. Media volta por aquí. Si, ti gira pa un lado e despois pa atrás. Aí está ben. A primeira é a que máis costa, despois van solas. Cara bo este viño, non? Bueno, mal será, beberase. Ui, non te vexo moi convencido. Bébese ben. Está ben rico. Notas Ademais de viño, a taberna de Santi ten moitas sorpresas. Este chan así de terra. Para que se conserve mellor o viño. Se rega todos os días, pola mañán, e queda cunha humedad a bodega e queda máis fresquiño e se conserva mellor. Porque isto realmente é como unha bodega. Eran as bodegas da casa. Porque outro estendido costume era facer das bodegas propias o negocio da taberna. Un espazo para reunirse e relaxarse despois de traballar. Se non cantan e tocan nas tabernas, onde van a tocar? E non te xente hoxe por aí para ver se me xunto Sí, con teño algúns a cantar. ali uns cuantos no patio que son deses que che gustan que cantan. Pois mira, trouxen a miña gaita, entón voume xuntar con eles, seguro que Moi ben. facemos algo de festa. A alumnos, estade moi atentos porque imos ver como é o auténtico ambiente dunha taberna galega con música e con canto. Espera, que xa que vas po patio lle levas estos que están fora. Teño que levar yo. Sí, aquí non hai camareiro. Non hai Aquí a camareiro. xente ten que coller as cousas na barra. Está ben. Pois aí vou, coas mans cheas a cantar. Ben puideron nacer así os cantos de taberna. E levantou caralliño, yo viñiño do Ribeiro. A ver. Un pouquiño de chourizo por aquí. Levantou caralliño, viño do Ribeiro, eres la cousa millor.
Eres pros solteiros, penicilina de amor, penicilina de amor. Cantos de taberna. Moito ollo, pupilos. Aló polos anos 50, 60 e 70, moitas tabernas recibían a grupos de amigos que non só se xuntaban para tomar unhas cuncas de viño e facer algo de tertulia, tamén compartían o gusto por cantar os chamados cantos de taberna. Repartíanse polos distintos barrios amenizando os encontros, xa fose con cantos a capela ou acompañados de instrumentos musicais. Esta tradición foi habitual ata que a censura se meteu polo medio e mesmo chegou a haber cartéis nos que se podía ler prohibido cantar. Os cantos quedaron un pouco no esquecemento, pero nos últimos anos estáse volvendo a recuperar esa riqueza musical de tomar uns caldos de viño e poñerse a cantar. Así, o espírito daquelas vellas pezas mariñeiras e dos temas populares, xunto con versos de antigas cantigas, regresa aos bares e á taberna. Vamos darlle un boa dúda. Veña, un traguinho. Estou vendo que tedes aquí un ambiente tremendo. Isto é así unha cousa habitual nesta taberna. Bueno, se non se canta non hai marcha, tío. Bueno, a todo isto gracias por traer o chourizo, pero un tío de aquí de Víctor se subía ás mesas e todo cheo de xente se remangaba o pantalón con os calzoncillos largos e a batuta era unha cepa, un sarmiento, unha cepa, e cando dicía silencio, silencio. E mientras se cantaba unha canción hasta que non remataba, nadie podía beber, nin comer, nin falar. E senón despachado, iba pa calle. O cantar era algo extraordinario. Ora somos un pouco máis informales. Os tempo que... E as tabernas antes era para cantar e parladoiros. Mesas grandes onde se compartía mesa. Según vai chegando a xente cando está a tope, se compartía a mesa, se comparte todo. Entón hai tertulia. Ainda sigue sendo así, polo menos aquí. Aquí no Ribeiro, a música nas tabernas é unha cousa seria e o viño tamén. Bueno, o viño e este ano máis, este ano sensacional, este é unha das cosechas do siglo. Aquí temos o viño millor da terra. E a ría de Vigo non se pode entrar con tantas peixeiras que van caro mar, entrar e salir. A ría de Vigo non se pode. Moi ben, veña viño. Veña viño por amistad. Pois pola amizade e pola taberna, pomo unir o espírito taberneiro. Eu trouxen a gaita, aquí podemos tocar unha peciña e cantar con vos para facer un pouco de festa. O que faga. Pois dame un segundo que monto a gaita e cantamos outra. Pídenos a que queres ou danos ti entrada e nos vamos detrás. Hai unha gaita. Sí, trouxe dice que trouxe unha gaita. Yola cazando meu sogro solo tiño un pipo, tiño. Si va o Ribeiro, vai por Ribadavia, vai por Ventosera, que ten unha moeda que la seño vela, danos o mirala, si va o Ribeiro, vai por Ribadavia. Tamén por un gaiteiro. Na orixe, as tabernas víanse na obriga de dar pan, viño e mesmo pousada. Isto fai que en moitas tabernas a comida de prato e a boa sobremesa sexan costume. Vémolo en Ribadulla. Atentos. Hola, Marina, que tal estás? Como estás? Canto tempo. Verdad? Marina Seoane, cociñeira collida nas patacas. Leva máis de 30 anos nos fogóns. As súas especialidades son o polvo á feira e, por suposto, os callos. Dalles un toque picante delicioso. Aquí séguese comendo tamén como sempre? Hombre, intentamos que sí. Sí, o prato estrela que son os callos, non? Si, normalmente sí. É o que máis pide a xente? Bueno, sí. Home, sei que ti tes boa man para iso, non? Bueno, a ver, imos intentalo facer o mellor posible. É moi difícil facelos ou... No. Podería ver como os faz? Sí, hombre, como nada. Aspirantes, imos coñecer a receita dos callos de taberna. Ai, vexo que xa tes aquí preparados os ingredientes para os callos, non? Aquí está todo. Facer os callos cando os tes ben limpiños. Precisamos tempo e que máis? E ora temos a pata,
e vientre de ternero ou de terneira, como se queráis chamar. Isto botámoslo así na auga simplemente? Sí, simplemente na agua. A cocer ou Sí, na auga fría? Na agua fría mellor. Na auga fría mellor? Sí, botas aí. Así. Ben. O outro ingrediente fundamental son os garabanzos. Ajá. E non vale con comprar destes que xa veñen cocidos? Home, pero saber non saben igual. Non saben igual? Teño que fiarme de ti, que é esa que ten fama aquí de facer uns bons callos, Non saben igual desto, conócese. E botámoslo todo xunto tamén, na auga fría? Sí, eso tamén vai. Sí? E así tal e como está? E agora como está, e agora botamos un trozo de touciño, unha cebola, unha cabeza de allo... Sen pelar, nen nada tampouco. Nada. E laurel. Agora hai que botar un poquinho máis de agua para que o cubra. Tapámoslo e agora deixase cocer durante unha hora e media, 2. Hora e media, 2 horas. E non lle botas máis nada, non lle botas chourizo, nin lle botas... Eu non. Hai quen lle bota, queda lle ben tamén, pero si podo botar, pero esa é un lle boto. E unha vez que está todo cocido... Si, despois cando estea todo cocido, sacas a cebola, a cabeza de allo e o touciño. Ponse nun recipiente e tritúrase. Sacas a cáscara ao allo, o allo vai cocido coa cáscara, e tritúrase. E botas un pouquiño a agua dos callos e un pouquiño pan rallado. Revolvese todo. Iso é para que embasteza un pouquiño a agua. E logo como é que os callos teñen este sabor tan forte, tan característico que teñen? Hai que botarlle algo de especia, non? Pois botaslle especies, botaslle pimento dulce e pimento picante. Entón aquí ainda teño que esperar unha horiña e media... Casi, como mínimo, eso como mínimo. Pois case que me achegaba lá fora a ver se me deixaban botar a partida con eles. Pois pareceme ben. Alumnos, moi importante, as tabernas, aparte de ser un sitio para beber e comer, son tamén un centro social no que se queda para xogar a partida, as cartas ou o dominó, parte esencial da nosa lección de hoxe. Hola, moi boas. Hombre, boas tardes. A ver, que vai gañando aquí? Está a cosa moi igualada, porque, en fin, non están entrando hoxe, está como a pesca. Cando non che entran ao cebo, non hai maneira. Aquí as regras do dominó son as que coñecemos de toda a vida, non? O 3 ten que ir co 3, o 5 co 5... Bueno, sí, non cabe duda, pero de todas formas hai que ter un pouquiño de cabeza, hai que casi imaginar a que pode ter o compañeiro sempre. E máis a que teñen os contrarios, quero dicir que non é tan fácil. Ao final é un xogo de estrategia como o xadrez, isto, tes que Pois máis ou menos, máis ou menos. De feito está recomendado polos médicos para a xente maior, os xubilaos, xente así de... É máis por fraga. Efectivamente. Sempre con café, un chupito, unha partida, isto é mano de santo. E aquí apostades algo ou como vai a cousa? No, normalmente xogámonos pois a ronda, o sea, uns cafés ou tal, pero... Eso xa é apostar algo, Isto aquí, o que perda ten que pagar a ronda, non? Bueno, hai xente que deixa a vida por un café, se fai falta, o sea, sí. Na taberna podemos descubrir as mellores estrategias dos xogos de mesa. Iso sí, hai que dispoñer de tempo, como para cociñar os callos. Canto pode durar unha En partida? circunstancias normales, pois unha partida pode durar pois 20-25 minutos. Se está, por exemplo, poldo ou tal, pois pode durar unha hora e media, o sea... Eso teño que ser eu, logo no, bueno, o José, quero dicir, xente que pensa moita xogada, eso sí, xogan moi ben, pero manteñen a mente activa, que é o importante neste xogo. Están pensando moito rato. Sí. Pero aí sí que me... Entendo que gañaron eles. Matar a su dous. Matar a su dous, eras de tres. Unha amigada de Vigo. Que estaba atendendo... A ver, estou vendo que non é moi difícil. Podo xogar unha partida con algún de vos. Esta non conta para puntuación, Xogos de taberna. Atentos, pupilos. Na taberna xogamos en levantarnos da mesa ou apoiados no mostrador. O tute é o xogo por excelencia, emparentado con outros como a brisca, o subastado ou o arrastrado. Estas modalidades están consideradas case como xogos regionais, chegando a celebrarse campeonatos na maioría das tabernas. Non son xogos para gañar cartos, é un xogo demasiado lento como para permitir apostar. Como moito, a
parella perdedora paga o café ou as consumicións que se fagan durante a partida. Certo que as cartas son as raíñas da taberna, pero os dados e o dominó son prácticas moi estendidas segundo a zona. O caso é que as cartas, os dados ou o dominó, a cita segue a ser obrigada despois de comer na taberna próxima para botar a partida. A ver. Aquí igual pasa joyas do reloj. Normalmente hai que matar sempre ao contrario. É xogar con compañeiro. Ben, entón collo 7 son, non? Ao revés das agullas do reloj. Bueno, se ao revés, o aí se teño el lío. Es que poñen las retas, porque senón eu veixo chesta. E guardala, xa te temos control. Deixade mirarme para as fichas. Se as pon retas, non xa as poño retas, non hai problema. o que eu teño. Inicia a partida. Non vai por Perfecto. Entón, agora teño que ir eu o 6 para aquí. Hai que golpear na mesa coa ficha para xogar. Non necesariamente. Pero queda máis bonito. É unha costumbre que temos. Pero dá seguridade. Así impoño máis respeto. Dá xogar. Preparadevos Que que conste ides que no perder. tema de petar na mesa hai moitísimas. O que pasa é que saben os veteranos do dominó. Aí si petas moi fuerte saben que desas ter moitas. Si petas despacio non pasa nada. Son señas entre Son compañeros. señas, pero xa que eso son... Non entendeche nada, verdad? A ver se coas primeiras estrategias teño sorte de gañar a partida. Si, vais a levar unha sorpresa daqui a un pouquiño. Cuidado que isto teño igual a sorte do principiante. As. Pois sí que a tes, jodido. Paso. Está entre ti e máis eu a cousa. Sí, pero me parece que... Non? Va mucha dominar. Pode cerrar. Pode cerrar. Isto quere dicir que gañastes vos. É que vos xa levades anos xogando a isto, non? Ademais, tes algo de fame, eso tamén conta. Home, teño algo de fame, é que xa me está empezando a chegar. Están empezando a chegar. O cheiriño dos callos. Pois venga. Vos vides moito por aquí a tomar os callos? Sí, moi a menudo. Que creo que é o mellor sitio daqui da comarca onde se fan os callos. Esta muller cociñando é unha maravilla. Vou ver como van eses callos na pota, que seguro que están riquísimos. Sorte na partida, Que o lindos callos non me concentro na partida, que xa ten a hallada na tixola. Ui, como arrecende iso, Marina, xa debe estar... Está a punto. A pique, non? Vamos a botar a hallada. Unha hallada, É que é o listo. último que se lle bota aos callos, non? Eso. Para que estean listos. Ah, sí. Que é unha hallada normaliña. Es aceite e allo. E un pouco de pimentón dulce. Dáselle aquí un pouquiño así a volta. Ajá. E deixas un pouquiño. Isto ímolo comer ti e máis eu, imos quedar máis ben. Que ben cheiran estes callos, alumnos. Vaya, se che parece, vou ir pedindo unhas cuncas de viño. Vamos, claro. E tomámonos aí na barra tan contentos, Toma nada. A comer os callos de taberna. Xa me tarda en botarlle o dente. Aí veñen eses callos, ai que fame me está entrando de telos aquí diante. Pois venga, a comer. Que pintaza ten isto de verdade, Toda. Marina. A verdade é que están deliciosos, ademais nin moi feitos nin moi crus, tan tenros. Están no seu punto, ademais un pouquiño picantes. Sí, un pouquiño tamén. Iso a min encántame, Non me extraña que teñan tan boa fama nesta comarca da Ulla os callos de Marina. Brindemos con viño tinto polos ricos que están de verdade. Que dá gusto. Aspirantes a galegos diplomados, vos quedade aí repasando esta lección que Marina máis eu temos que dar boa conta destas tapas de callos de taberna auténticos. Caderno de exercicios. A que xogamos na taberna? Home, as tabernas xogábase ao tute, a brisca, etc. Estes xogos de cartas normalmente eran os que habían. O tute ou a brisca? Era o que había. Xogábase na partida, xogábase, en vez de xogar unhas copas, xogábase un cuarto de país. A brisca, o tute, sí, poño a escoba. Uns pois xogan as cartas, outros toman un viño. E se canta. Que se canta? Se canta música tradicional galega.
Repaso da lección. Xa vedes, pupilos, na taberna bébese en cunca e cómese ben e barato. A tapa que non falte. Que quedaches sen aceite? Que che fan falta uns tojinos? Pois corre pra taberna, teñen de todo. E claro, se imos comer, para facer a digestión nada mellor que botarlle unha partida ás cartas ou rematar o día cantando cos amigos. Troula asegurada. Ai, que ben quedei, de verdade. Anda, Paquiño, metelle outro pouquiños. Que me traes aí? Venga. Teño que comer isto tamén? Hombre, logo. Bueno, Marina manda e eu obedezo. Hai que ver que esforzos teño que facer para sacar este curso de galego diplomado. Son os deberes e hai que facelos. Seguimos encollidos nas patacas. Atentos todos, que para a seguinte lección imos cantar e bailar e aprender todo o que hai que saber sobre a música folk galega. Para a próxima lección do noso curso estamos en Pontedeume. O río Eume, claro, é o que lle dá carácter a este concello da provincia da Coruña. Atravesa as famosas Fragas, un dos tesouros naturais de Galicia, e pasa por debaixo da súa ponte de 15 arcos. Hai 1000 motivos para que un aspirante a galego coñeza Pontedeume, o encanto das súas rúas, das súas prazas e das súas xentes, ou as súas pedras cheas de historia, como o Torreón dos Andrade, pero a razón pola que María está hoxe aquí seica é outra. Concerto folk. Este é un bo tema para o noso curso. Vou ir a coñecer as rapazas de Faltriqueira para que me expliquen como se preparan para un concerto. Lección segunda. Música de tradición. Aspirantes, antes de meternos en materia, hai uns conceptos que temos que ter ben clariños, porque non che é o mesmo a música folk que a tradicional. A música tradicional é a transmitida oralmente, superando a proba do tempo e fala do saber do pobo. E que é iso? Pois que expresa os costumes, tradicións, lendas ou crenzas dese pobo ou cultura determinada. A música folk toma todo isto como base, pero dándolle unha voltiña. Readapta e fusiona con novos instrumentos, ritmos e temáticas, porque as tradicións cambian co paso do tempo. E quen sabe, se cadra a música folk doxe sexa a música tradicional do futuro. Pois para coñecermoslo todo sobre o folk e aprobar o exame a galego diplomado, viñen ata Pontedeume. Tras ver o cartel de Faltriqueira, penso que han ser unhas boas mestras para a nosa lección de hoxe. Estade moi atentos? Sí, señora, boas expertas atopaches, as componentes dun grupo folk que coidan e moito a orixe da súa música e das letras do seu repertorio. Faltriqueira, grupo folk collido nas patacas. María López, Carolina Rodríguez e Ana Leira forman Faltriqueira. O que máis lles gusta é cantar e tocar en directo. Cos pés no chan, literalmente nos seus concertos, non precisan nin de micros nin de altofalantes para engaiolar ao público. Bueno, chicas, xa que vos pillo aquí en pleno ensaio, é unha cosa que quero que me deixedes clara é que é o folk, que é iso do folk? Pois é unha grande pregunta. Pero, bueno, pois o folk é unha expresión actual do que durante moitos anos se vai construindo como música popular, non? Que, pois, esos primeiros sons que surden do traballo, pois, da recolleita, do muiñar, de, bueno, pois, mariñeiros, labregos, ferreiros, canteiros, o mesmo pobo na festa, non? Esa recolleita de sons, de toques, de bailes e de xiros, de xestos, pois é a música popular dun pobo. O folk, pois, podería ser actualización hoxe en día de esos sons populares, non? Clarísimo, tipos de música tradicional. Aspirantes, collede lápis e papel. Raro era o acontecemento que non servise como excusa para tocar, cantar e bailar. Así temos diversidade de xéneros de música tradicional galega.
Poden ser exclusivamente cantados como os cantos de berce e os alalás, pero a maioría tamén se acompañan de instrumentos tradicionais como gaitas, tambores ou pandeiretas. Vinculados a unha estación determinada están as panxoliñas de Nadal ou os escarnios do Entroido e dos Mallos. Para axudar a facer o traballo hai unha chea deles. Están os cantos de arada, de seitura, de mazar o liño, de mazar o leite, cantos de arrieiro, de canteiro, de ferreiro, os que queiras. E non nos podemos esquecer das regueifas. Son diálogos improvisados nos que se compite por ver quen queda sen ideas para continuar. Sé que somos os precursores do rap. Da recuperación deses sons tradicionais e cantos populares xorden grupos como o voso. Como empezaste? Empezamos de nenas, de moi pequenas, a bailar en Orballo e empezamos a ensayar, a parte do grupo de baile, e a facer un repertorio. De repente un día nos chamaron para cantar nun bar e... Bueno, aí foi cando dixemos, guau, pois parece que temos grupo, non? Pois entón veño a interrumpir, pero non quería marchar daqui sen escoitarvos ensayar un pouquiño. Quedome aquí a un lado. Parecevos ben, escoitovos, ensaiades tranquilas. Parecevos? Venga, vai. Achéguense, señores, todos vindas coitar a historia de Faltriqueira recollida nun cantar. Estas pedras teñen... Que sorte, María! Chegas no momento oportuno, o ensaio previo ao concerto desta mesma noite. Vamos a marchar, non volvemos para máis. A miña avó era costureira, o meu avó traballaba na neira, doa, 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 doa. O meu avó era poeta, a miña avó coitaba da bestia, doa, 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 doa. Atentos, pupilos, este ensaio cumpre todas as regras para ser folk. Instrumentos tradicionais, sons populares galegos e ata a letra que fala das tarefas do campo. Pontedeume, que se prepare o Torreón dos Andrade esta noite para acoller o concerto destas tres grandes mulleres. Que ben, está estupendo. Temos modalidade a capela, que somos as tres, cos instrumentos que se adapten a cada canción. Modalidade as tres máis dous músicos e 4 músicos. Bueno, que tipo de concerto é? Así pequeniño, moi grande? Pequeno, é un concerto íntimo familiar. De concerto, que ben, María. Pregúntalles como se prepara un concerto. É importante para a nosa lección, aspirantes. A ver, que é o primeiro? E o repertorio, xa está listo? Ainda non? Casi, temos algunha dúbida. Hai temas que son que dis aquí pandeireta e hai outros que dis non. Pero bueno, as pandeiretas son protagonistas, dende logo. Se non hubiéramos chegado onde chegamos, porque ti vas por aí, sacas unha pandeireta e podes cantar moi romántico, moi polifónico, pero que realmente chega é unha boa pandeiretada, iso é indudable. Están preparadas? Bueno, eu teño a miña que teño que levar a mañar e a facer algunha encarga. Entón tens que visitar un artesán. Sí, te apetece vir? Ai, se me levas? Sí, claro que sí. Podo te acompañar? Sí. Caderno de exercicios. Cales son as características da música tradicional? Unha canción folk é unha canción tradicional, autóctona, típica galega. Ten instrumentos tradicionais da zona de onde se toca ou se canta. Cantábanse cando había algunha festa, cansábanse nas casas polas noites cando se facía ao mellor a matanza ou cando había algunha festa familiar. Son tradicionais, o sea, pasan de xeración en xeración porque as cantan, porque as escuitas. As chicas con vestido, con rayas por aquí, como se fueran pastoras. E os chicos con un traxe negro e blanco. Pois cos temas musicais case decididos, está claro que o máis importante é ter os instrumentos a punto. A pandereta é un instrumento arraigado á música tradicional galega, polo que visitar un taller e coñecer como se fan é unha parte importante para a nosa elección. Tomade boa nota. Hola, Andrés. Hola, que hai? Que tal? Como estás? Pillámoste moi liado? No, que va, estou aquí facendo unhas marcaxes nunha pandereta. Andrés Bello, artesán collido nas patacas. Sabe millor ca ninguén como soa a madeira de piñeiro.
Non hai pandeiro, pandeireta ou tambor que se lle resista. Aínda que, ollo, non lle mandes que toque ningún. Bueno, Andrés, trouxen varias cousas. Primeiro tamén como curiosidade trouxen algunhas pandeiretas así das vellas. É moi bella logo, Andrés. Sí, esta ten máis de 30 e moitos anos, 30 e moitos, sí. Cuño de lume que tiña Somé de antes, esta ten 25 anos para arriba. Estos son os novos caprichos que fixemos con él. Idea tamén de Carolina, de agasallarnos con elas. Que bonita. E, bueno, eu as emprego moito nos espectáculos infantís e pois extraviei unha e quería repoñer. Unha como esta. Sí. Porque ti tamén as pintas, Andrés? Sí. Se hai que darles un color, sí. Andrés, xa que estamos aquí, ensinaranos un pouco a facer unha pandereta, como se fai? Bueno, pois vamos a mirar aí 3 ou 4 cousiñas. Vamos a comenzar polo que é a madeira. Que é o que se fai con ela? Conta. Unha vez cortada o que sería unha tira para facer unha pandereta, traemos aquí a máquina. E ímola sacar redondiña, entón? Sí, máis ou menos. Agora vas a empezar a oír claro. Bueno. Se vai collendo xeito. Está collendo forma. Normalmente hai que humedezala un pouco. E despois o día seguinte está perfecta para traballar, non hai... Se máis sinxela de dobrar e todo. Sí. Pois agora ten que ir para un molde? Sí, un molde calquera cousa. Estes son os moldes de, fundidos, de ferro fundido, que xa ves que están aquí expandidos. Estos consistiría en intentar metela aquí. Para que a madeira quede coa forma da pandeireta. Canto tempo ten que estar no molde? Un par de días, 3 días están ben. Que temos que facer? Cortarlle? Vamos a quitar un cachiño a unha punta para escuadrala, que está un pouco recta aquí no principio. E vamos a lixar, xa non a cerramos, a lixamos. Xa temos unha parte... Hai que saber cuadrar ben, senón non nos saldría o ángulo, ángulo recto. Vendo tanto molde por aquí, que tipo de pandeiretas fabricas? Aquí o que fabrico é pandereta galega e tamén pandereta vasca, que lle chaman así, porque é unha pandereta que se toca ali única e exclusivamente. Bueno, estas son galegas e teñen a ferreña en zigzag. Pandereta vasca é unha pandereta que leva unha fila de ferreñas e outra abaixo, en paralelo. Leva moita máis ferreña esta que esa leva 18 ferreñas e esta pois leva 28. E, bueno, temos la escuadrada, vamos aquí ás marcas onde vamos a traballar con ela. La metemos aquí. Sempre nos saldría un poquinho máis pequeno co molde, non? Sí, sempre. Marcamos unha a unha e marcamos, non sei, os furados, se queréis os marco todos. O que está claro é que o noso experto non leva 2 días facendo pandeiretas. Andrés, canto tempo fai que te dedicas a isto? Mira, los 18, 46, 20... Bueno, eres todo un mestre. Do traballo. Sí, señora. Esta hora imos cortala por un lado e por outro a medida. Pasamos aquí. Xa la vai. No, bueno, pois temos aquí esta. Arrancou. Pero foi un nada. Aspirantes, xa temos a forma e os buracos para as ferreñas. Atentos que a lección segue. Entón, seguinte paso, facer as ferreñas. Sí. Veña. Facemos as ferreñas. Andrés, deste é o material co que imos facer as ferreñas? Pois sí, esta é unha tira de folla de lata coa que normalmente se fan aquí as ferreñas. Isto sería pasalo pola máquina e cortalo. Temos aquí unha e vamos a estampala. Pois a ver como é. Vamos á máquina. Un imán, por seguridade, claro, que, bueno, a máquina incumple, bueno. Esa temos. A máquina ten un molde que ao comprimilo fai que a chapa saia coa feitura da ferreña. E agora, que toca, María? Esta tamén é unha das partes máis importantes da pandeireta, non é? Sí, porque é onde bates, a piel, neste caso. Esta piel é de ovella. Lle quitei o pelo todo
Estuvo nun baño de auga e cal. É dicir, non ven así? No, no. A ti non chega así? No, se compra, bueno, coa lana, eu a compro coa lana, non, e as preparo eu. E, bueno, se deixa uns días en auga e cal, non ten ninguna ciencia, co pelo para arriba, e despois se pelan e se estenden. Que sacaríamos para, pois mira, por exemplo, en este caso, pois para pandeiretas, poderíamos sacar 3 ou 4 desta piel, marcas aquí, marcas aquí, marcas aquí, e sacas 4 pandeiretas. Unha vez recortado, o tamaño que te interese, para facer, pois, por exemplo, unha pandeireta, sí, a recortas ao redor, un par de dedos sobrantes, ya coser despois. E o que hai que fazer é mollala. A colocas sobre o aro grande, a pandereta, acoplas o arillo, un arillo de pandereta sería este. Que já está rematado. Este de 9. As ferreñas as colocamos coa punta, como ves, se fura primeiro aí no taladriño, con unha broquiña pequena, de 1,5, e se colocan aí. As partes da pandeireta. Pupilos, a pandeireta é un instrumento moi antigo. Todos ou case todos vimos ou tocamos algunha. Efectivamente, como explica o peneireiro Andrés, a pandeireta fabrícase cun aro de madeira, un parche de pel e varios pares de ferreñas. A madeira de piñeiro ou de nogueira. A pel de ovella, cabra ou castrón. As ferreñas furriñas ou forreñas van por pares, dende 5 as máis antigas e 13 as máis modernas. As ferreñas, como curiosidade, fabricábanse antigamente recortando círculos de metal de latas de conserva ou caldeiros vellos. Cuns alicates rizábanse as beiras e listo. Só queda tocalas. Hai que bater o coiro contra os dedos, a palma da man, o puño ou o pulso. Tamén se fai vibrar o coiro por fricción cos dedos, nun movemento que se chama repenicar ou triscar. Aí vamos. E seguense facendo moitas pandeiretas? Sí, sí. Non che vou dicir que non, porque sí. Hoxe en día se fan máis pandeiretas para xente maior que para nenos. Por cales son as mellores madeiras? A ver, eu creo que a mellor en plan traballar así en serie e tal, é o pino, o máis cómodo que hai, o máis... E máis liviano para tocar. Máis liviano. Influye moito tamén a hora de peso. A pandeireta, se é, canto mellor a madeira, suele ser máis pesada. María, ti tes cambiarlle moitas veces as ferreñas ás pandeiretas? Sí, saltan moito. Mira, esta está, por exemplo, se vai debilitando e saltan. O malo é que unha pandeireta, canto máis tempo ten, canto máis tocada está, pois mellor soa, non? Entón, cando compras unha nova, esta, por exemplo, a ferreña está moi pechada, está moi pegada unha con outra. Entón, soa moi plana. Esta, que xa está máis, non ves, xa non encaixan igual, porque se van oxidando. O óxido tamén lle dá máis calidez. Xa ten isto máis... Atentos, pupilos, que parece que se animan coa pandeireta. Clase para principiantes. E logo, 2 toques arriba e un abaixo. Perfecto. Non o fas mal de todo, María. Daslle xeito, Bueno, xa parezco... Te viñas aprendida. Como... o infalible botar aí un... A ver, digamos que che virían ben un par de clases máis. Non sona igual, verdad, Andrés? Bueno, xa... Imos deixar que Andrés acabe de poñer a punto as pandeiretas de Faltriqueira, porque esta noite hai concerto. Nos seguimos coa lección. As letras de onde saen os temas folk, por exemplo, as do grupo Faltriqueira, como as elixen? Que maravilla, por onde estamos? Mira, pois por fin chegamos ao Torreón dos Andrade. Pero por que me trouxeches? Bueno, porque como che dicía antes, estamos agora preparando un espectáculo músico narrativo baseado nunha lenda que se conta aquí en Pontedeume, que é de cando se fixo a ponte. Son 2 namorados, Ledán, que era un campesiño de Cabanas, e Minla, filla dos condes de Andrade, estaban namorados. Lóxicamente, pola diferencia da clase social, era un amor prohibido. Entón, para verse, el cruzaba nado o río todas as noites. Pero unha noite de trevón morre.
ela entérase e bueno, pacta co diaño para que lle construan unha ponte e poder ir despedirse do seu amor. Bueno, temos unha canción baseando nesa historia, nos fixeron unha letra, nos puxemos unha música e temos unha canción que chamamos A Lenda. Que ben, espero que a canten esta noite. Caderno de exercicios. Sabes tocar a pandeireta e cantar algunha canción tradicional? A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Sentarse mentaré, no miño de clarear, no canto pobo medre, un meniño, un vello e un cantar. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Amoriños collín, non nos podo olvidar. E pousa, pousa, xiña, e non me toque naquela cousiña. Baile co meu amor, baile co meu amor. Bailache Carolina, bailei, sí señor. Bueno, pois estamos poñendo luces. E antes dun concerto, por suposto, hai que dispoñer todos os preparativos. Habería que subir un par de sillas para os músicos, ahora que tamén estou mirando. Vamos a facer así como unha especie de perímetro. A ver, ora esa. Estoy de lo levar a todos os concertos? Bueno, ou ainda está un pouquiño os que se tercie. De colocar un escenario cando as posibilidades non deixan que o haxa. Poñer sempre un cariño, que é importante, e se nota logo. Seguimos colocando todo e poñémonos guapas. Bueno, intentaremos. Temos todo listo para gozar da música folk, María. Xa chegou o momento de desfrutar do concerto folk en directo. Está programado para as 10, pero vou ir un pouquiño antes por se hai que botar unha man. Canto tempo vos tomades para este pequeno descanso xusto antes de actuar? Ás veces nos quedan 15 minutos. Se retrasa a proba, non sei que tal. Veña, 15 minutos. Acertastes co vestuario ou non? Gracias, Dicíades. Pois nada. Ou xa podemos respirar fondo. Xa teñamos que estar arriba. Sí, entón queda un último suspiro, que entre o público e comezar. O seguinte, Candela! Que nervios, María, xa está o público. Pupilos, atentos e escoitade, que ben vale a pena. Algo debe ter la tristeza cando parece felicidade, le dan xurdindo da auga e milagrar da súa amizade. Serei a tua escrava pra sempre, se ti levantas unha ponte que me faga salvar a distancia, que me agacha la tua morte. Non chores os froitos do amor, tan escuros como indescifrables. Velai, de la tua ponte, case chega ao final, tocarte. Unha caixa de roseira e de mármore un altar, un feixe de vellas cartas, cartas do meu tenro amar. Cada vida sexa morte,
repaso da lección. Digamos que a música folk é a música tradicional a que se lle dá unha voltiña. Para facer o repertorio adoítase tomar como inspiración antigas lendas, cantigas e costumes. E, por suposto, acompáñase con instrumentos propios, como a gaita ou a pandeireta. Xa só nos queda poñer en práctica o aprendido e gozar da nosa música indo a un concerto. Si o río me levara coñado, los señoritos irían a la, irían a la, irían a la. Si o río me levara coñado. Iso xa é demasiado complicado para mí. Eso sí, armouse aquí unha foliada que siga a festa. Bailando e cantando. Esa sí que é unha boa maneira de rematar a lección. Xa vedes, estudantes, cada día estades máis cerca de acadar o título de galego diplomado de Collidos nas Patacas. Ata a semana!